Nos últimos anos temos un reto moi importante, que é potenciar o medio rural. Como ben se sabe, hai un problema moi claro de falta de población no medio rural. A xente neste caso evita o medio rural e emigra fora do medio rural. Por lo tanto, temos que encontrar un conxunto de actuacións que melloren a situación poblacional do medio rural. Unha delas, evidentemente, apostar por servicios públicos de calidad, tanto no nivel estatal, como autonómico, como no eido local, fundamentalmente. Se que desta forma a población quedará a vivir nestas zonas. En segundo lugar, temos que garantir unha economía, digamos, que sea competitiva, a población que queda no medio rural. Isto, lóxicamente, implica mellorar a actividade agraria, a actividade gandeira e, moi importante, potenciar a economía social, como reto fundamental para os próximos anos en Galicia, sobre todo nas provincias máis rurais, que serían, neste caso, as provincias de Ourense e tamén a provincia de Lugo. E tamén, lóxicamente, pensar máis aló do medio rural. Por lo tanto, apostar por políticas, por exemplo, que afonden, que profundicen, neste caso, na industria do medio rural. Por exemplo, a agroindustria. E tamén, lóxicamente, co turismo. O turismo rural ten que ser un aliciente moi importante para afianzar a población neste campo. Todas estas actuacións analizamos neste caso dentro do Grupo GEN de Investigación.